Bueno, para rematar e antes de poder proxectar o vídeo co que nos que nos regala a Fundación Curros Enríquez, e logo darei paso aos seus representantes. Eu non vou intervir, simplemente estivemos traballando nunha proposta de conclusións que Rebeca lanzará aquí e que seguiremos traballando con máis vagar e presentaremos a executiva para ver que camiño poden ter as nosas propostas que intentan recoller moitas das que aquí se dixeron e algunhas máis. Ben, bueno, reiterar as grazas a todos e a todas pola vosa participación, tanto na mesa como os que estades no público. Non son unhas conclusións pechadas, temos logo que traballalas, pero como en prácticamente todo o que facemos no Consello, a intención é sacar partido do que facemos a nivel patrimonial e despois dalo ás institucións ou transmitilo ás institucións para que as actividades que levamos a cabo dentro do Consello da Cultura Galega non caian en saco roto. Ben, son moitos os aspectos que se trataron hoxe, pero polo que estivemos intentando recoller María Xosé máis eu, creo que hai varios puntos que debemos salientar e sobre os que faremos este documento, pero como tamén dixo ela pola mañá, se algún dos participantes ou do público quere trasladarnos outras conclusións para incorporar a estas, tamén podemos traballar con elas ou incluso ideas como o que comentaba Nieves Amado na súa intervención da mañá. Ben, por unha parte, é obvio, a través das distintas intervencións que tivemos, que temos un patrimonio insente de ferroviario, tanto a nivel de infraestructuras, como de arquitectura, como de patrimonio moble e tamén de patrimonio inmaterial. De feito, falaba Javier na súa intervención, Javier Fernández, de infraestructuras, superestructuras e patrimonio móvil, e podemos quedarnos con isto de feito. Está en distinto estado de conservación, en moitos aspectos, como vimos, está facendo un rápido camiño cara ao esquecemento, en moitas ocasións incluso cara á destrucción, como varios dos exemplos que nos puso pola mañán Juanjo en relación á destrucción de diferentes estacións de ferrocarril, por exemplo. Isto pode estar relacionado con algo do que falamos agora na última parte, que é a propia legislación, a ausencia dunha protección específica deste patrimonio, coas, sobre todo, leis anteriores que están mudando, como dicen, nas leis de terceira e cuarta xeración, que sería, por exemplo, o caso da Lei Galega, que tivo unha reforma importante no 2016 que incorporou patrimonios emerxentes, entre eles o patrimonio industrial, e nesta lei xa se explica o que se entende por patrimonio industrial, como debe protexerse, a que figuras corresponde e cal sería o traballo que deberíamos facer con el dende o punto de vista da xestión. Insistir tamén na ausencia dun catálogo e inventario sobre este patrimonio que, como xa tamén comentamos antes na mesa redonda, é absolutamente necesario para facer calquer traballo de posta en valor. Debemos coñecer, documentar, inventariar antes de realizar un traballo de posta en valor, o que non quere decir que isto non se tivera feito por parte de moitas asociacións e incluso a través do Museo de Monforte, pero é un traballo que aínda hai que facer máis doutra maneira. É interesante tamén un aspecto que se tratou pola mañán, que mentras que o ferrocarril, por un lado, foi símbolo de progreso no século XIX e a mediados do século XX, sin embargo, non existe un plan estratégico ou non se adoptou como idea de país, como un dos aspectos importantes, e iso conleva unha situación histórica que nos leva, en parte, á situación de hoxe. E aí é importante tamén algo que referiu Javier Fernández na súa intervención,
a importancia de conseguir que o patrimonio ferroviario non soamente interese a aquelas persoas que se dedican ao mundo do ferrocarril, sino que tamén se considere como un elemento identitario, e iso é moi importante. Se queremos facer que algo se convirta en patrimonio, debemos intentar ou contribuir a que haxa un proceso de patrimonialización no que, neste caso, a sociedade galega entenda e comparta a importancia do patrimonio ferroviario. Isto conlevará precisamente que haxa unha inversión en determinados proxectos, como pode ser o do museo, ou en calquera outro nesta liña. Outro aspecto que tamén nos parece importante é salientar, e está moi na liña deste cambio legislativo e normativo, a existencia a nivel estatal do Plan Nacional de Patrimonio Industrial, que foi fomentado e desenvolvido polo Instituto de Patrimonio Cultural de España, ao igual que o resto dos plans nacionais. No noso caso, igual que un pouco concluímos neste foro de patrimonio de patrimonio e sociedade que fixemos e que presentamos agora no mes de xullo, a importancia de recoller estes plans nacionais e adoptalos ao caso galego. Nese sentido, tamén parecenos importante como proposta desenvolver dentro da idea de ter un plan básico autonómico patrimonial para Galicia que haxa un apartado específico para patrimonio industrial, igual que no seu momento propusemos o de educación patrimonial. Comentaba María Xosé a importancia de establecer ou intentar promover ou dende o Consello apoiar ou habería que ver como facelo o establecemento dunha rede na que poñer en contacto todas aquelas iniciativas arredor da divulgación do patrimonio ferroviario que existen en Galicia, que hai moitas, e en diferentes formas, aulas didácticas, centros de interpretación, o caso do museo, o de varios museos, infraestructuras, etcétera, etcétera. Non partimos de cero, hai moitas cosas feitas, pero sería importante que existira unha rede do mesmo xeito que se creou en Galicia hai 3 anos xa, a rede de patrimonio galego, pois o mesmo podería pasar no caso do patrimonio ferroviario. Sería importante tamén establecer un plan de traballo e creación desta rede no que se fora o Museo de Monforte un pouco que aglutinara este traballo, é dicir, convertir o museo nun eixo vertebrador de todas as outras iniciativas, pero iso implica ter un plan de xestión como que nos mostraba antes Javier Fernández. E tamén propoñíamos unha idea interesante, creo eu, que a aposta ou o traslado, neste caso, a Consellería de Educación da realización dun módulo, da promoción dun módulo de formación profesional ou similar, de grau medio, de especialista en patrimonio ferroviario ou casi en patrimonio industrial, que tivera unha rama en patrimonio ferroviario, que supusera un traballo, unha formación específica en documentación, xestión e posta en valor do patrimonio industrial. Neste sentido, se todo isto converse, quizáis podamos chegar a ter un museo de primeiro nivel homologable o que estamos vendo noutros sitios, pero para eso necesitamos orzamento, persoal e un plan museográfico e museolóxico a través dun plan de xestión. E iso require un compromiso, neste caso, por parte das entidades políticas e das administracións que se encargan de poñer o diñeiro. E, por suposto, incorporar a Consellería de Cultura a calquera acción que se leve a cabo en torno ao patrimonio industrial ferroviario. Non solamente pode ou debe depender de transporte ou de empresas privadas, sino que estamos falando de patrimonio de competencia das comunidades autónomas e, polo tanto, debería haber un compromiso por parte delas. E, en principio, ata aquí as conclusións que recollemos o mediodía, un pouco. Estou dicindo, comentáballe a Rebeca que pedimos achegas, pero damos un prazo máximo de 48 horas, porque nós temos que facer o traballo de resumo, e simplemente porque tampouco podemos estender máis o coloquio. Rebeca, co teu permiso, voulle pedir á presidenta, a Rosario Álvarez, se te parece ben, presidenta, que nos presentes e nos clausures este acto,
coa proxección do vídeo, co que ti queiras decir. Está aquí o presidente da Fundación Curros Enríquez, Antonio Puga, e o seu secretario, Antonio Piñeiro. Non sei si poden pasar a mesa, si te parece. Pois Antonio e Antonio, por favor. Quería agradecer a todas as persoas que viñestes desde moi lonxe para estar aquí, aprendendo algo de galego, que non o sabíades, e formando parte xa desta iniciativa do Consello da Cultura, que espero que teña un percorrido aínda maior. Moitas gracias a todas e a todos.